Vamos a contar como eran os carnavales da miña época. Iban todos disfrazados. Iba unha irmán miña que penillábamos na casa de señora Pepa da Riada. Todas con pañoletas moi bonitas, todas prestadas, claro. E os vestidos eran faldas todas fruncidas. Naqueles tempos había unha tela que se chamaba bichí. E fruncíanas todas na cintura e adornábanas con papeliños de colores, lasadiñas, todas presas con agulla con un fiño. E iban moi guapas, todas elas, todas ben pintadas. E despois viñan os mozos, que eran os meninos que cantaban moi ben, moi ben, moi ben. E tipazos de homes e moi cantadores. Enchían a carretera, adornaban o pueblo, daban alegría, por riba da fame que había, claro. Esperando os de Muxía. E viñan os de Muxía en dúas camelas, bojando a remo, que non había fora bordas. Viñan moi ben tamén, cuidado. Corpazos, criminales, vos tipos, que algúns ainda casaron con xente de Camariñas que agora xa van no outro mundo tamén, non morreron vellos. E despois os rapaces, que alguén lle mandaba, agachaban os remos, para que non puderan marchar. E despois outro rapaz, que non lle deixaban entrar no grupo do rapaz, dixei, agora eu descubrolle, donde tendo os remos agachados. Como lle dixas, matámosche. E o rapaz despois, cando se acababa o carnaval, os pobres muxianos, víanse negros para ir para casa, e o rapaz descubrían onde estaban os remos, ala marchaban, porque Camariñas e máis Muxía sempre foron moi rivales. Pero eran uns carnavales que daban alegría no pueblo, que hoxe non hai nada. Hoxe vamos disfrazados, sí, pero co que non debemos, que casi non nos conocemos. Pero algún día era o entruido, e penillaban, porque nesa casa de señora Pepe penillaban de noite. Íamos a penillar, eu era máis rapaz e para iba con miña irmán. E depois íamos a casa de señora Isabel do Jaito, a penillar tamén todas, un banco. Os jueves levantábamos as almohadas e xogaban o xogo do anillo. Había mozos e mozas. E tamén viñan os entruidos. Un día chegou un entruido e traía un orinal, novo, sin estrenar, cheo de agua con misterio. E dentro fijos, figúrate o que parecía que era. Eran uns carnavales que todo o mundo tiña humor despois de haber fame. Hoxe non hai humor ningún. Ya pasas pola calle e non nos conocemos. Ese era o carnaval de antes, era unha maravilla.